Ribeira foi unha das 24 cidades galegas nas que se celebrou a concentración en demanda dun inicio de curso seguro. Na movilización que se desenvolveu na praza do Concello, cumpríndose coas medidas sanitarias impostas pola COVID, tomaron parte un centenar de persoas. Todas elas mostraron o seu total rexeitamento co protocolo establecido por Educación para a volta ás aulas, con pancartas nas que se podían ler lemas como os de non aos recortes ou máis profesores menos mamparas. Os asistentes incidían na necesidade de contratar a máis persoal e dispoñer de máis recursos, como únicas solucións para garantir un regreso seguro ás clases. Na concentración tamén se criticou a total deixadez e improvisación por parte da Consellería de Educación na redacción do protocolo COVID para o inicio do curso, descargando toda a responsabilidade en riba da propia comunidade educativa. Pedimos a Consellería, pedimos a Xunta de Núñez Feijóo que deixe de improvisar, que isto é moi serio, que o ensino público é algo moi serio. Basta de improvisar, basta de dar bandazos. Queremos un protocolo serio, acorde, que nos deixe, que nos asegure estar tranquilos e cómodos nas aulas. Non queremos que os nosos nenos en infantil e primaria estean 25 na aula e a menos de 1,5 metros. E queremos que en secundaria, e así seguiremos exixindo que se cumpran os desdobres prometidos o 31 de agosto, que se dote a todos os centros do profesorado que necesitan e tamén do persoal de limpeza que necesitan e que están pedindo en todos os recunchos do país. Anunciaron tamén que continuarán coas movilizacións, segundo eles a única medida de presión efectiva contra a administración para que se cumpran todas as súas solicitudes de cara a garantir a seguridade nos centros educativos. Ensino presencial,